O Estadio da Alta acollía onte a presentación de novo material para a práctica deportiva no que o Concello da Pobra investiu algo máis de 25.000 euros. Ademais de renovar os elementos utilizados nos adestramentos diarios, procedeuse a adquisición de novos materiais, como un marcador, anemómetros ou un xergón para salto de altura. A reposición de algún tipo de material, como poden ser as jabalinas, vallas, tacos de salida, marcadores, cintas, etc., que fai falta repoñer bastante a menudo, xa que, por exemplo, unha jabalina de 800 categoría absoluta con 6, 7 probas xa non se consigue pasar a homologación, entón fai falta homologar. Na categoría menores, por exemplo, unha jabalina mal tirada por un rapaz incluso rompe, o sea que son materiales moi delicados. Logo está tamén a compra de material novo, que tamén hai que agradecerlle ao Concello, tanto un marcador como os prismas de salidas e anemómetros. Houbo algunha compra importante, como a colchoneta de salto de altura e vallas, anemómetros, abelinas, en fin, despois veremos que era todo material moi utilizado aquí no Club de Atletismo e que o Concello considerou moi necesario repoñer. Ademais da compra deste material, dende o Concello lembran que están a piques de comezar as obras de construción do novo módulo cuberto do estadio. As actuacións son moitas máis as que se precisan nestas instalacións. Temos o módulo cuberto que está a punto de iniciarse a obra. A verdade é que xa hai un certo malestar por parte do Concello coa empresa porque xa debería estar a punto de rematarse e aínda non está realmente iniciada. Pero, bueno, é unha boa noticia e esperemos que xunto con este novo material pois vayamos mellorando pouco a pouco todo o que necesita este club, que ten pois grandes éxitos, hai que decirlo, saca deportistas de nivel alto, de alto nivel, e aparte a un gran número de rapaces e rapazas do noso Concello, que tamén é realmente interesante.